Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A denominación de orixe Rías Baixas supera as súas expectativas para a vendima deste 2024. Ata de agora recolléronse 41.300.000 kilos de uva, superando os 41 millóns previstos no informe de estimación de colleita deste ano. Uns datos neste treito final da vendima que melloran as sensacións que estaban a transmitir varias adegas que aseguraban estar a recoller menos do previsto. Dende o Consello Regulador recordan que estes datos non son definitivos, coa vendima aínda pendente de pechar na Ribeira do Ulla e no Rosal, así como tamén da recollida de algunha variedade máis tardía ou destinada a elaboración de viños especiais. Recordemos que no 2023 Rías Baixas pechou a vendima con 44.358.000 kilos de uva recollidos. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Singenta.
A adega Quinta das Eiras finalizou os traballos de vendima nos viñedos da finca do Castelo de Soutomaior, propiedade da Deputación de Pontevedra, cun total de 12.863 kilos de uva branca recollidos, 800 máis que a previsión inicial. Ata 18 persoas participaron esta semana na colleita, realizada ao longo de varias xornadas. A adega, que resultou adxudicataria na poxa pública promovida pola institución provincial para realizar a vendima, encargouse tanto dos traballos de colleita como do seu posterior traslado e pagará 1,47 euros por kilo de uva albariña recollida e 1,05 para as outras variedades. En concreto, dos case 13.000 kilos recollidos, 11.296 foron de uva albariña e 1.567 de godello. Os viñedos do Castelo de Soutomaior, que se estenden en 4 hectáreas, o recinto ten unha extensión de 23, foron plantados en 1984. A explotación distribúese nunha parte con terreos tipo Castele en terrazas e outras sobre terreos húmidos, fértiles e con cuberta vexetal suficiente, o que fai que as producións non sexan moi altas. A uva é autóctona na súa maioría albariño, habendo outras variedades brancas como godello, torrontés, loureiro e treixadura. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Un grupo de 17 formadores da Wine Scholar Guild procedentes de Estados Unidos, Reino Unido, España, Australia, Brasil, Corea e Canadá visitaron a denominación de orixe Rías Baixas, un percorrido que comezou cunha cata de viños na sede do Consello Regulador, no Pazo de Mugartegui de Pontevedra. El objetivo es para introducir los vinos de Rías Baixas y Galicia a nuestros educadores de los vinos españoles en todo el mundo. Fischer é o director do programa de estudo e certificación Spanish Wine Scholar. Para moitos membros do grupo era a primeira vez que visitaban a de Rías Baixas, unha das denominacións fundamentais para a programación de viños de España do Wine Scholar Guild. Para mí no es mi primera vez, pero la mayoría de la gente conmigo es la primera vez en Galicia y en Rías Baixas también. Mucho del mundo conocen los vinos de Rías Baixas, pero me encantó porque los vinos son increíbles, son muy frescos, son muy fácil para beber, pero hay otros estilos muy importantes en el mundo, con barrica y con crianza y con lías, pero una uva es muy divertido. Diverso, es muy diverso. No Pazo de Mugartegui, o Consello Regulador preparou unha charla e un túnel do viño. Puideron degustar 39 marcas de diferentes tipos de viño, como barricas monovariatais como de Loureira e elaboracións de outras anadas como 2012, 2013, 2015 e mesmo 2022, demostrando a capacidade de embellecemento dos Rías Baixas. Cuando enseñan todo sobre los vinos de Galicia y Rías Baixas, normalmente usan los vinos de más joven, y porque ese es un estilo es más popular del mundo, es muy importante para enseñar sobre este estilo de albariño. Hay otras uvas, por ejemplo el espadero y laurero, y otros estilos con más crianza. Son muy importantes porque hay menos de producción de la denominación de origen, pero es muy interesante por otras personas del mundo porque es diferente. Rías Baixas, albarino de Rías Baixas no es solamente un muy joven y muy fresco, hay otros estilos. O percorrido continuou cunha visita a varias adegas das subzonas do Salnés e do Rosal. O grupo tamén gozou dunha viaxe en barco pola ría da Arousa. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50,
Olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Nove prescritores de Estados Unidos e Canadá visitaron a vendima na denominación de orixe Rías Baixas. 5 estadounidenses de California, Florida, Xeorxia, Illinois e Nova York e 4 canadenses das provincias de Ontario e Quebec coñeceron adegas e vendima nas diferentes subzonas de Rías Baixas, onde visitaron un total de 11 adegas de diferentes tamaños e con viñedos con distintos sistemas de condución, como o emparrado e a espaldeira. Así mesmo, probaron mostos e diferentes elaboracións monovarietais e plurivarietais, ademais de gozar da gastronomía local acompañada dos viños de Rías Baixas. Todo iso aderezado coa experiencia de participar nun taller de marisqueo en Carril ou de visitar o castro de Santa Tegra. Pro director de viños de Murat e Aziza, José Delgado, que visitou por primeira vez Galicia e adeou Rías Baixas, na que a súa segunda estancia en España, foi unha gran experiencia para aprender todo sobre os viños de Rías Baixas. Ademais, deixouse sorprender co seu poder de embellecemento. Vivindo a vendima man nesta denominación de orixe, Delgado puxo en valor o prezo dos Rías Baixas no mercado, que considerou moi razoable. Asegurou que son accesibles para o consumidor estadounidense e que ademais teñen o plus de gran calidade. Estados Unidos é o mercado exterior por excelencia dos viños de Rías Baixas, cuxas vendas representan máis do 30% do total das exportacións, mentres que Canadá ocupa a 8ª posición en volume. O continente americano é o que máis viño desta denominación de orixe galega importa. Estes datos influíron en que o Consello Regulador conte cun plan de promoción a ambos países dende hai anos, que entre as súas numerosas actividades inclúe unha misión inversa anual destas características. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O pasado 8 de agosto, a artista pedreira era encargada de despedir a 11ª edición dos Xoves de Kodax, o ciclo organizado pola adega Martín Kodax na súa terraza de Vilariño, que mestura como poucos viño, música e solpores. Espera agradecer a todos os artistas, a todo o público e a todos os que participaron no éxito desta nova acollida deste ciclo solidario, e que hoxe lle poñemos ese broche. O cuarto ingrediente esencial desta iniciativa é a solidariedade. A recadación da billeteira destínase a asociacións benéficas e asistenciais. Este ano o ciclo repartiu 50.000 euros entre 5 colectivos. Cada unha destas asociacións representa a un tecido asociativo importantísimo que fai unha labor todo o ano, todos os días do ano, e que, chegado a este final, hai que personalizar nalgunha e estas 5 son as elexidas, non? Un dos colectivos beneficiarios foi a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas, que padecen ao redor de 200.000 persoas en Galicia. No seu caso, os fondos axudarán a poñer en marcha un programa con animais. Temos un apoio económico que nos vai a permitir poñer en marcha próximamente unha actividade con animais, concretamente con cans, na que van a participar na modalidade individual e grupal, nenos, nenas, persoas adultas, persoas xóvenes. Vai a ser o pistoletazo de salida en esta actividade gracias a Martín Kodax. Para reforzar o seu plan de rehabilitación integral empregará os cartos a Asociación Compostela de Esclerose Múltiple, outro dos colectivos escollidos este ano. Que vamos a invertir este dinero, va a ser un plan de rehabilitación integral para reforzar las terapias de logopeda, fisioterapia, preparador físico, terapia ocupacional y psicología también,
y bueno, y en general, pues para que la gente que necesita esas ayudas, que llevar un plan de calidad de vida superior, pues nos favorece mucho. E outra parte da recadación deste ano do Xoves de Codax colaborará coa actividade da Asociación Amicos, que traballa con persoas con discapacidade intelectual. En Amicos prestamos apoio diariamente a máis de 150 persoas con discapacidade intelectual. Hoxe teño aquí conmigo a Yasín, que ven en representación de todos os seus compañeiros, e con esta aportación o que vamos a facer é seguir coidando, apoiando, seguir traballando polo desarrollo das súas, do seu plan de vida e poder colaborar a que teña unha vida máis plena e integrada en sociedade. Para que crezca más Amicos un poco más y todo el mundo sabe de cómo es. Pola súa banda, o Son das Flores destinará os fondos recibidos a un proxecto relacionado coa música. Trátase dunha orquestra posta en marcha en Vigo e dirixida a nenos e mozos en risco de exclusión social. O proxecto Son das Flores é máis que un proxecto musical, é un proxecto de transformación social. Pois ben, esta aportación económica contribuirá a que se pueda seguir realizando unha formación musical de calidade que lle vai reportar aos nosos nenos e nenas beneficios a nivel intelectual, emocional e social, e ademais deso, pois que contribuirá tamén ao seu desenvolvemento persoal, adquirindo valores como a tolerancia, o respeto, a empatía, a responsabilidade e a constancia. Necesitaremos comprar instrumentos e grazas a estes cartos pois poderemos facelo e xa non teremos que construílos como fixemos o primeiro ano facéndoos de cartón nos mesmos. A quinta e última entidade beneficiaria desta edición do Xoves de Codax é a Cociña Económica de Santiago, neste caso para reforzar o seu servizo de busca de emprego e orientación. Na Cociña Económica temos un servicio de comedor onde atendemos diariamente unhas 200 personas, damos almorzos, comidas e ceas. Traballamos todos os días do ano, tamén domingos e festivos, e a parte do comedor social tamén temos un centro de día, no que aproveitamos para dar asesoramento aos nosos usuarios, damoslle información sobre as posibles axudas, temos tamén un servicio de duchas para o aseo e higiene personal. Temos un departamento de búsqueda activa de emprego, onde os nosos usuarios poden aprender a buscar eles emprego, porque aparte de dar comida, o que pretendemos é que a xente poda valerse por si mesma, non? Como dicíamos, a deste 2024 foi a 11ª edición do ciclo dos Xoves de Codax. 11 anos nos que a Adega repartiu ao redor de 270.000 euros entre entidades de diferentes eidos en ánimo de lucro. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.
Thorbeck Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Thorbeck Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.